Que vai a significar o cambio radical do eixo de comunicación entre Ourense e a fronteira a través de Celanova. É unha nova autovía que vai conectar coa A52, que as obras van de acordo coa programación, se están executando prácticamente o 90% do movimento de terras, o que son as obras de fábrica están moi avanzadas, de tal xeito que temos o 50% da obra feita e, polo tanto, podemos confirmar que esta autovía vai a ser unha realidade ao longo do vindeiro ano 2012. La autovía contará con conexión a los núcleos de A Merca, A Barxa y Celanova Centro, además de sus dos extremos. Los 18 kilómetros que recorre reducirán el trayecto entre Celanova y la capital a 15 minutos, frente a los 25 que se tarda hoy día. Los 112 millones de euros invertidos en la vía tienen como objetivo aligerar y optimizar los movimientos entre Ourense y la frontera portuguesa. Sumando la longitud de este nuevo tramo, durante esta legislatura la provincia pasará de tener 12 a tener 60 kilómetros de autovía.